Namorada do gánster. Unha reflexión da moza solitaria que agarda na casa a que seu namorado regrese despois dun día de intenso traballo na suposta oficina. Ela pensa que o seu mozo é un anxo e non sabe que realmente é un gánster que se atopa traficando con licores ilegais e reventando unhas cantas cabezas.